Moitas novedades na 29ª edición do Outono Teatral de Outes que dará comezo o 21 de setembro. A primeira delas é a posta a disposición dos interesados da reserva online das entradas a través dunha plataforma digital, aínda que seguirá sendo posible a adquisición presencial na Casa da Cultura de xeito semanal. Entendemos que a cultura hai que dar valor, que é positivo aportar económicamente para tamén ampliar a oferta cultural e mellorar as obras de teatro que se ofrecen no noso concello, mas tamén para ordenar e facer máis accesible a adquisición de entradas. Por un lado, estreamos unha plataforma de reserva online, haberá un porcentaxe de entradas que se poidan adquirir directamente a través da plataforma de reserva que estará disponible tanto na aplicación Outes Informa como na página web. E, por outro lado, vaise poder seguir, efectivamente, reservando semana a semana, dende o luns previo, na Casa da Cultura, directamente con esa reserva. O Concello habilitou tamén 2 bonos, o xeral e o miúdo, que suporán un desconto do 30% con respecto ao prezo xeral. Bono xeral e un bono miudiño, e que están pensados justamente para poder reservar directamente en todas as obras de teatro que se queran asistir. Cada bono comprende unha relación de obras de teatro que se poderán consultar na Casa da Cultura a hora de adquirilo e terán un desconto do 30% do prezo total de todas as obras que comprenden. Os prezos que se establecen nas obras de teatro son moi asequibles, parten dos 3 euros. O cartel da mostra, que se desenvolverá ata o 28 de febreiro, pode consultarse xa na web municipal.